unha honra para nós, para o IES San Clemente, recibir hoxe esta actividade organizada pola Secretaría Xeral de Política Lingüística e contar coa presencia do señor secretario xeral, coa presencia de Sabela, que é a coordinadora xeral de todos os equipos de dinamización do galego nos centros, pero especialmente coa colaboración ou coa presencia de, vou ler o nome porque é moi difícil de pronunciar, Onik Nondi, non? Profesor bengalí, el ven desde a India, vai a contarnos como el chegou a coñecer o galego e a amar o galego, sobre todo a palabra amar, que parece que lle gusta que a que use máis, vai vos a contar a súa experiencia. Eu quero agradecer que a Consellería decidira iniciar esta actividade aquí en San Clemente, pero tamén quero resaltar que San Clemente leva 3 décadas, 30 anos traballando tamén con actividades relacionadas coa dinamización e a normalización do galego, pero nos últimos anos pois isto pegou un salto importante porque gracias ao traballo do profesor Marcos Verde, que é o coordinador do equipo, pero tamén a todo o profesorado que colabora en colaboración co proxecto con Twinning, con eTwinning, pois San Clemente nos últimos anos está dando a coñecer o galego no mundo, non no mundo mundial, pero sí en Europa, polo menos, porque a través de Twinning varios profesores e profesoras de San Clemente, en colaboración con profesores e profesoras de outros centros educativos de toda Europa, pois o alumnado que traballades neses proxectos, pois estades manexando o galego como os outros manexan o inglés, ou o castelán, ou o francés, ou outras linguas, non? Entón, pois, nestes anos tamén moito alumnado estades tendo a oportunidade de darvos conta da importancia que ten o galego para a aprendizaxe de outras linguas, sobre todo o alumnado que estades nas seccións bilingües de portugués, dadevos conta de que é moi fácil, co coñecemento do galego, pois introducirnos e conseguir un nivel importante de portugués, porque xa levades un bagaxe importante de coñecementos que veñen do galego, pero que se fan comuns co portugués, e iso pois permítevos conseguir un nivel que dá lugar a que moitos de vós poidades ir a Lisboa ou ao Porto a facer as vosas prácticas, as prácticas de FCT, o sea, as prácticas en empresas. Tamén xa sabedes que desde fai uns anos, xa desde o ano 2008 para cá, pois estamos no centro potenciando todo o plurilingüismo. Temos seccións de inglés, seccións de portugués, e sabedes que iso é moi importante porque hoxe en día as linguas máis que nunca son un instrumento de comunicación entre os povos, porque, bueno, hai anos a comunicación era difícil, pero hoxe sabedes, todos os que estades aquí, que además son desalumnado de informática, que hoxe en día, coas redes sociais, pois, eso é moi fácil, pero as redes sociais, sin as linguas, non servirían de nada. Entón, pois, o galego, pois, vedes que estades vendo, ides a ir comprobando, e o profesor vaivos a poñer, vaivos a explicar como iso é posible, que o galego, pois, sexa un instrumento valioso para a comunicación, non? Eu non vou a decir nada máis que gracias, agradecer de novo esta distinción que nos vai a Consellería iniciando esta actividade aquí, e espero, estou segura de que
ao relatorio que nos vai a facer o Nick, que vai a ser moi divertido e moi instructivo. Moitas grazas. Moi bo día, eu vou ser moi breve nada máis, dicirvos que en primeiro lugar debo agradecer a estupenda acollida que nos estades dando no ISEN e exactamente para esta actividade. É a primeira vez que a poñemos en marcha, logo vai circular por todo Galicia, por diversos centros de Galicia. Escollemos este centro, polo que acaba de decir Mari Carmen, a directora, en primeiro lugar pola fonda tradición que tedes de traballar en linguas, en segundo lugar polo agradecemento da posta en marcha da sección bilingüe e do traballo do equipo de dinamización lingüística, que tamén é moi importante. Que saibades que na Xunta de Galicia somos conscientes de todos estes esforzos que estades facendo desde o IES San Clemente. A lusofonía, que é o que aquí traballades dunha forma moito máis intensa que noutros centros, temos un montón de oportunidades, xa non de tipo cultural, senón tamén de tipo económico, como acaba de decir moi ben a vosa directora. Temos constancia, empezamos a ter incluso os primeiros datos de cantidade de empresas que están contratando xente de Galicia, xente galega, pero como digo, moitas veces que son belgas ou holandeses, non necesariamente hai empresas brasileiras ni portuguesas, que cando saben que un rapazo ou unha rapaza que accede ao mercado laboral de Galicia, sabendo falar castelán, que todos o sabemos, que nos dá acceso a 550 millóns de persoas de falantes nunha comunidade e 550 millóns de falantes do mundo. Se sabemos algo de inglés, sabemos algo de francés, pero que ademais temos engadido poder intercomunicarnos cos portugueses de fala portuguesa. Hai 250 millóns de falantes no mundo. O portugués é a lingua máis falada no hemisferio sur do planeta, por exemplo. E nese ámbito están algunhas das economías máis emerxentes do mundo, por exemplo, Brasil ou Angola, que son auténticos continentes enteiros que están despertando esa economía mundial. É unha gran oportunidade. Estas grandes oportunidades son as que nos levan a estar hoxe aquí con este programa que se chama precisamente así, o galego é o mundo. O galego moitas veces ten ese vello estigma de que se o galego do padernero para lá nos vale, que se o galego só vale para falar en Galicia. É totalmente falso. O estigma é un estigma, un bulo, que o que nos fai é limitar o coñecemento da lingua galega, porque o galego precisamente dá-nos unha oportunidade tremenda de internacionalización da nosa comunicación. Nós podemos falar con brasileiros, pero tamén podemos falar con cidades de Goa, con cidades de Cabo Verde, con cidades de Macao, imaginados, que están en Asia. De todo isto vai falar ONIC, pero tamén vai falar de outras linguas en contacto en outros contextos distintos ao noso, como, por exemplo, a súa lingua mai, que é o bengalí, sendo a lingua de 260 millóns de falantes, é considerada unha lingua minoritaria na India, porque, claro, as cifras ali móvense de outra forma totalmente distinta. Vai falar tamén de como se consideran as linguas, pois non sei, no contexto de Gran Bretaña, por exemplo, el vento de doutorarse agora na Universidade de Edimburgo. Ten esa perspectiva de por que é tan importante tratar e fomentar as linguas en contacto, por que temos que romper vellos prexuizos que hai sobre moitas linguas, que son linguas chamadas minoritarias como a nosa, e por que temos que animarnos a falalas e animar a outros de que o falen tamén. Pero iso como tamén imos tocar o tema dos neofalantes, que é que o último que podemos facer cando unha persoa está empezando a falar galego ou está querendo empezar a falar galego, o último que podemos facer é criticar a súa forma de falar ou moito menos rirnos de como fala, porque ninguén, cando empeza a falar unha lingua, absolutamente ninguén a fala correctamente. Se falamos inglés, se empezamos a falar alemán, se empezamos a falar italiano, imos cometer incorreccións. E todo isto temos que ser moi conscientes tamén a hora de que un amigo noso, un amigo, un compañeiro, un familiar, empece a falar galego. Animádeo sempre, alentádeo sempre, porque é a forma de que a nosa lingua medre. E nada máis, xa vos imos deixar con ONIC e co seu programa do galego, o galego que é o mundo. Felicitar outra vez o IES San Clemente, agradecervos ao equipo de dinamización lingüística tamén todo o traballo que estades facendo e que con Mari Carmen, con Marcos, con calquera
membro do corpo docente que estades aquí como interlocutores, que saibades que se dirixe a definitiva lingüística por medio de Isabela Gil, a nosa coordinadora do equipo de dinamización. Estamos sempre a vosa disposición e sempre pendentes daquelas inquedanzas que podades ter ou daquelas cuestións en que queirades seguir perfeccionando o vosso idioma, a vosa lingua, e que non os esquecedes nunca que pertencedes a un entorno cultural cunha lingua moi antiga que o que nos dá é prestixio e proxección no mundo. Nada máis, moitas gracias. Bueno, moitas grazas, sobre todo vou empezar a comunicación. Marcos, podes apagar por lo menos esta luz que temos aquí? Sí. Por favor, ¿podrías apagar esta luz de aquí, de arriba? No, ahí está. Sí. Eso, sí. Pois, como podes ver, o meu camiño de Santiago foi un pouco longo, non? Que vos parece? Pois, para empezar, pois, temos unha perspectiva, como xa falou Valentín, vou empezar un pouco como estamos relacionados os dous. Entón, os contidos desta charla vai falar sobre a realidade lingüística, sociolingüística da India, e tamén un poquinho de tempo vamos intentar reservar máis adiante, que vai ser sobre a sección de debate. Pois para empezar, vou decir galego e bengalí. A ver se nos podemos localizar as dúas linguas, porque se ves que estamos aí, que na mesma familia lingüística, o galego está aí arriba, xusto debaixo de portugués, e despois aquí bengalí por outra banda, que como somos de mesma familia lingüística europea, o bengalí está aquí xusto en riba de punjabí, por aí. Non sei se podes ver iso. A mí me gusta que a xente me responde, que se podes, agradeceríamos que se ves, non ves, pois por lo menos acércome alá e vos explico, é como me parece mellor, non? Entonces, o principio do discurso é que, non, ainda que nos escribimos diferente, falamos diferente, todo aquilo que puse baixo, que, me entendes? Eso era en bengalí, ainda que non nos entendemos desa maneira, pero sí que pertenecemos á mesma familia lingüística, que temos algunhas raíces que son moi xuntas, entonces podríamos dicir científicamente, polo menos, que galego e bengalí son linguas irmás. Mais adiante, como xa falou Valentín sobre varios datos, porque vou ter unha aproximación sobre as linguas minorizadas que falamos antes, son os poquísimos datos que non vou utilizar moito, casi 75% das linguas do mundo son faladas por só 1% da poboación mundial, e 97% da poboación fala o 4% das linguas, e podemos ver que só 4% das linguas do mundo gozan algún tipo de estatus oficial no seu propio territorio. Entonces, temos un grande grupo de idiomas que nos queda fora de ese sector que realmente estamos falando sobre que teñen os dereitos lingüísticos propios, que pode ser considerar de alguna maneira que está afectando no proceso de desaparición das linguas, que se pode mirar o contexto de National Geographic, porque fai uns días publicaron un artigo en El País que acaban de fallecer un señor de último falante dun idioma. Entonces, en cada 14 días estamos perdendo unha lingua minoritaria. Con esa lingua minoritaria ou minorizada estamos perdendo toda a súa cultura, toda a súa historia e todas as outras perspectivas de vivir a vida, porque a lingua ao final, ao fondo, é a lingua do corazón, que imos descubrir como é o contexto multilingüe pluricultural da India de unha maneira máis divertida. Como é a India? India, como un país, é 4 veces máis grande que España, pero actualmente temos 29 estados, 7 territorios da Unión, e eses territorios da Unión se refire a unos sitios que como máis ben ten un certo tipo de autonomía. Pois, o territorio capital nacional é que Delhi, que non sei se... hai luz en isto? Non. Creo que sí. No, bueno, non sei se pode ensinar así. Ah, sí, aquí estamos, sí, sí, este funciona así, non hai problema. Non te preocupes, con eso xa non estimamos así. Pois, máis adiante,
Aquí vos ensino unha pequena comparación, como sería o contexto de España a comparación da India, non? Extensión xeográfica, que xa falamos, a poboación, somos o segundo país máis poboado do mundo, despois de China, tamén forma de goberno somos diferentes, en el sentido de república soberana, socialista, secular, democrática, son moi boas palabras, pero para cumprir todos estes requisitos, obvio, temos que investigar moito máis a fondo que realmente se cumpre ou non. Pero a intención foi eso, o país India, como un país nace, xunto con Pakistán e Bangladesh, bueno, Bangladesh máis tarde, xunto con Pakistán, no mes de agosto de 1947, despois de un colonialismo de case 300 anos. Pois, e tamén a religión, que tamén é unha parte moi importante, como decía un amigo meu que estaba visitando a India, me decía que a xente lle preguntaba sobre a religión. Eu sempre decía que a xente se pode preguntar sobre a religión porque forma parte moi interior da poboación india, non? Entón, con tal de que tites unha, xa non hai problema, senón é unha sorpresa. Pois eso, que a religión, o que temos predominante é o hinduismo, que son 78% case. Despois temos os musulmáns, que tamén son como 14%, e despois temos como o cristianismo, que son casi 3%, se somos casi 1.000 millóns, entón xa podedes ver que 3% de cristianos non son moi poucos, vamos, tamén hai xente de outras religións como jainismo, budismo, sikhismo, de casi 14 ou 15 religións predominantes, grandes, digo que tamén hai outros máis, non? Que despois, agora, para falar un pouco máis sobre o contexto sociolingüístico da India, xa podemos ver a diferenza entre España e a India, non? Eu xa puse en vermello para que podes ver como funciona a situación. 780 idiomas, non? Entonces, 5 familias lingüísticas, como idioma oficial é hindi e inglés. E, aparte de eso, temos linguas cooficiais que están funcionando segundo o Estado, que temos 21 idiomas cooficiais, en ese sentido. E tamén hai varias linguas catalogadas como linguas minoritarias. Pero para eso, gustaríame informarvos esta situación que ali no contexto da India, a pesar de que temos linguas numerosas, tamén unha situación interesante que temos os radios, o medio de comunicación está en 90 idiomas, 60 idiomas utilizase no sistema educativo. Aparte de eso, que temos unos idiomas oficiais que están aí, aparte de eso, que temos outras linguas que se utiliza cada día, estamos viviendo con esas linguas todos os días. Como é o mapa lingüístico da India? O mapa lingüístico da India, pois podes ver que hindi, que colle como así casi a zona mitade, que onde se pode chamar que é unha zona que fala máis hindi que a outras linguas. No meu propio estado, que é Bengala Occidental, onde temos bengalí, a segunda lingua máis falada da India, pero bengalí, en este estado de Bengala Occidental, temos 91 idiomas. Pero a lingua mayoritaria claramente é hindi. E tamén inglés xoga un papel moi importante. Dende esta perspectiva temos que mirar tamén que como está a situación de outras linguas. O goberno indio non acepta unha lingua se ten menos de 10.000 falantes. Pensa, se unha lingua non ten 10.000 falantes, xa non é unha lingua. E así temos 150 idiomas aí da man de non sei que. Vamos. Pois máis adiante, se falamos un pouco, como hai tantas linguas, claramente en calquera sociedade que esa perspectiva sempre temos unha xerarquía. Esa xerarquía, podes ver, aí en riba de todos, a lingua oficial, que é hindi, despois inglés, despois hai 21 idiomas oficiais, os seus dialectos a variacións, e 100 linguas non oficiais que están aí incorporadas en ese grupo. Despois, os dialectos desas linguas, e ao final de todo, a base, están as linguas non recoñecidas. Pois, como é a situación? Entonces, como estas linguas temos casi 40 escrituras diferentes, que podes ver que en calquero billete da India, que non sei se Rafael está aquí porque atopou a situación de crise de dinero aí na India,
pues me decía que estaba desaparecido esos billetes, ¿no? Pero puedes ver, lo que más me interesa, que puedes ver desde aquí, que esta zona donde puedes ver que cómo está escrito de 500 rupias en varios idiomas oficiais da India. Aquí vou parar un pouco, que como falamos de varios idiomas, non sei se vos gustaría saber como escoitan esas linguas. Sí, pois poñamos uns pequenos vídeos a ver se... Empezamos con unha da miña lingua, vamos. Tom and Jerry coñecemos todos, non? Tom and Jerry é ese xogo de, bueno, que é unha animación que vimos cando éramos nenos, moitos de nós, supoño, que isto en bengalí. বোঝাই যাচ্ছে কঠিন সব, কিন্তু অসম্ভবকে সম্ভব করাই আমার কাজ। দেখেছে যদিও ঘর থেকে মাথা আলাদা হয়ে গেছে, বলটা গাছের ভিতর আটকে গেছে, মনে হচ্ছে নিজে থেকে বেরিয়ে আসে। বলটাকে টিমের সাথে বদলে দে, খুব মজা হবে। যাক, বাকিটা বল আগে থেকে রেডি করে রেখেছি। Paro aquí. Pois miramos outras linguas tamén, era a miña lingua nai, e logo temos tamén en hindi, que aquí un neno quere facer a súa merenda, e aínda non é hora de cear, entonces estamos falando aquí, a nai está preparando unha sopa moi rápida, unha comida rápida, é un anuncio dunha sopa de Nor, supoño, que é en hindi. किचन में क्या है काम, छोटी छोटी भूख है इसका नाम, करो डिनर का इंतजार, छोटी छोटी भूख ना माने यार, ये नॉर कप सूप तो करो ट्राई, सो यम्मी, छोटी छोटी भूख बाय बाय, नया नॉर कप सूप सिर्फ 10 रुपए में। Pues eso foi en hindi, pero hai outras linguas tamén que me gustaría ensinarvos aquí, que, por exemplo, as linguas de sur, que son as linguas de familia distinta, entonces, aínda que un falante de hindi, un falante de bengalí, tentan entender, como un catalán e un galego, entendense un pouco porque pertenecen máis ou menos na mesma familia lingüística. Pero se de repente unha lingua de sur está dunha familia dravídica, non ten realmente ninguna conexión que se pode entender, entonces é unha lingua completamente distinta, a ver como se escoita. Este anuncio es sobre una mantequilla tradicional india, se dice ghee. ತುಪ್ಪ ಹೇಗಿರಬೇಕು, ಬಂಗಾರದಂತೆ ಫಳಫಳ ಅಂತ ಹೊಡಿತಾ ಇರಬೇಕು. ನಾವು ಮಾಡೋ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಅಡಿಗೆ ರುಚಿನ ಇನ್ನಷ್ಟು ಹೆಚ್ಚಿಸಬೇಕು. ಸಿಂಪಲ್ ಆಗಿ ದುರ್ಗಾ ತುಪ್ಪದಂತಿರಬೇಕು. ಹೌದು, ದುರ್ಗಾ ತುಪ್ಪವನ್ನು ಮಾತ್ರ ಎಲ್ಲಾ ಸಹಜ ಗುಣಗಳಿಂದ ಪ್ರಕೃತಿ ಸಿದ್ಧವಾಗಿ ತಯಾರಿಸಲಾದ ಆರೋಗ್ಯಕರವಾದ ತುಪ್ಪ. ರುಚಿ, ಶುಚಿ, ಸ್ವಾದ ಮತ್ತು ಆರೋಗ್ಯ. ದುರ್ಗಾ ತುಪ್ಪ. Pois ao final vou poñer unha que é máis interesante, que é sobre a situación da India, que bastantes veces atopamos, que moitas veces non hai monedas para pagar. Se queres mercar algo con 10 rupias, por exemplo, se non te solto, pois non che vende. Pois é unha situación así. Entón, unha rapaza, nunha estación de tren, con ganas de comer un chocolate, está buscando maneira que como se pode atopar un chocolate, e como o consigue, non? É unha cousa de a xente fai calqueira cousa para ese chocolate. Eso é o concepto, máis ou menos. కొంచెం ఆశే కొంచెం ఆశే కొంచెం రెండు పా కొంచెం ఆశే
pois se estades a viaxar na India, pois non durmas así, vale? Pode ocorrer calquera cousa. Pois para empezar de volta sobre o asunto que estamos a falar, e agora, despois de isto, como son tantos idiomas, tantas linguas, tantas grafías distintas, como falamos, escoitamos diferente, unha pregunta moi frecuente, conmigo é, Anik, ti entendes as outras linguas? Sinto, non entendo. De verdade, algunos sí que eu falo, que se entendo claramente, por ser multilingüe, pero sí que hai outras linguas que ainda queda máis adiante para aprender e poder falalo. Pois como queda a situación dos alfabetos distintos das linguas suroeste asiático? Podes ver que hai unha variación enorme, unha diversidade enorme tamén nas grafias. Son 40 grafias mínimo do contexto da India. Pois agora a próxima parte vou empezar un pouco máis cultural, que falamos tamén porque diversidade lingüística non solamente é diversidade lingüística, tamén é cultural. Entón, xa falamos sobre o contexto de vestidos tradicionais, porque podes ver en diferentes esquinas da India temos diferentes tipos de vestidos. Entonces, está relacionado, pero todo o mundo leva un vestido normal como levo eu aquí. Eso é un vestido tradicional. E agora moitas veces chego a esta pregunta que cando levades estes vestidos? Pois en ocasións, como non vos levades sempre os galegos o vestido tradicional galego, se non hai baile, pois o noso é máis ou menos similar, pero no contexto de festas, pois a xente leva vestidos, pero hai xente que tamén o leva todos os días, dependendo de que contexto está. Eso xa podes preguntar, se vos interesa, pois falamos máis adiante na parte de debate. Os festivais principios na India, pois como os país multilingüe e multicultural, temos tamén uns festivais, bueno, dependendo do contexto, algunos son populares, outros son máis ben religiosos, entón, dependendo da zona, temos un grande número de festivais tamén, porque todo se xoga maioritariamente no contexto social, popular, tamén algunos que son préstamos de outras culturas, como India sempre foi un país que aceptou todas as culturas que estivo no seu contexto. Entón, uno dos estes, porque eu son bengalí, temos a nosa deusa, que é Durga, que ten 10 mans, representa a muller que fai moitas cousas a la vez. Entón, este, que é un dos que nosotros elevamos, e tamén temos o Nadal, e tamén os musulmanes ten o seu Eid e outras cousas, por exemplo, este de Deus elefante. A mí me gustaría explicaros un festival que moi, o mellor vos interesa, porque o escoitástedes, non sei, porque o ano pasado celebraron aquí en Vigo. Chámase Holi. Holi é unha festa que de cores. Non sei se escoitastes sobre Holi. Alguén de vos? Como se xoga Holi sería moi interesante tamén para ver no contexto da India. De eso fala, sobre todo, a irmanidade que ten dentro de tanta diversidade, tanto multilingüismo, tantas cousas variadas, diferentes, que nós temos esa irmanidade tamén, que realmente aporta muitísimo para como está un país tan multilingüe e multicultural, continuamente xuntos, comportando uno con el outro, e sempre estando ao lado como un irmán, non? Pois máis interesante foi un incidente que me gustaría contar aquí, que unos amigos meus que estaban de visita e chegaron a Delhi, saíron do aeroporto xusto o día que estaban celebrando esta festa. No momento que saíron na rúa, botaron todo este
este color, bueno, él quedó con pensamiento eso de sus indios, eso de unos locos, joder. Acabo de llegar, realmente me botaron ahí un color que me quedé ahí muy así. Pois, máis adiante, tamén agora imos falar sobre outros contextos como a gastronomía. A gastronomía, como é tanto como un país tan variado, a gastronomía é tamén moi variada. Eu solamente centrei na zona que realmente da India. Pois iso, que podes ver que India moitas veces se relaciona con un país con moitos sabores distintos. Algún sabor que vos coñecedes seguro, isto é o noso forma de facer arroz con leite. Como facedes arroz con leite aquí, o lo que nos levamos aí un pouco de froitos secos e cousas así, que tamén con leite, con arroz, como normal. E tamén temos moito peixe na zona de Bengala, porque se ves que a cultura de comer non é como de primer prato, segundo prato e postre, non? Como aquí tendes, non? Pero no contexto de India, que tes un prato que está no medio, que este é o principal, despois ti vas acompañando o resto dos pratos con este. Entonces, moitas veces, se estás en Estados Unidos, en outros sitios donde hai un restaurante indio, moitas veces hai unha persoa que vai explicar continuamente como hai que comer un prato indio así, como se dice, como un prato, ¿no? Un prato completo. Pois, seguir máis adiante, son os transportes populares da India, que podes ver por ser a diversidade que temos. Tamén temos un transporte moi público nese sentido, que son como rickshaws, autorrickshaws, buses, bicicletas, xogos, que son moi importantes tamén aí no contexto de India. Xogamos cricket, que como tende, bueno, tamén se xoga fútbol, pero non é de ese nivel, no? Pero xoga máis o cricket como un préstamo máis colonial, se pode considerar, e tamén hockey, aquí está moi famoso, en Ourense ou outros sitios tamén, que hai xente que xoga hockey, vamos, habitualmente. E tamén uno que de loita libre, que tamén foi un dos que máis importantes da India. Sabedes sobre Bollywood? Sobre o noso entretenimento? Pois, se queredes vos ensinar que, a ver, para Bollywood España, a ver, alguén nos pode decir que sabe de Bollywood? Alguén le gustaría participar comigo un pouco? Que fan películas, ¿no? O sea, como Hollywood, o equivalente a Hollywood en la India. Sí, eso terminolóxicamente está moi ben, pero sí, claro. Que é o que representa Bollywood? Que é o que vos pensades no primeiro momento que sabedes que estamos viendo unha película de Bollywood, non? Musicales, ¿no? Son musicais, claro, musicais. Algo máis? Cores, claro, moitísimos cores, porque temos, como dice, unha extravaganza de cores continuamente. Entonces, bueno, vou vos poñer a única película de cine Bollywood que se grabou aquí en España e como era a perspectiva da xente de Bollywood sobre e podes entender porque está cantando medio en español. Aquí llegan los héroes. ¿Dónde has estado? He removido cielo y tierra y no te encontré. Y llegas hoy tan de repente y das sentido toda mi vida con tu querer. ना मैं समझा ना मैं जाना जो भी तुमने मुझसे कहा है सेन्योरिटा, मगर फिर भी न जाने क्यों मुझे सुन के अच्छा लगा है सेन्योरिटा. Un abanico, una paella. No desvíes la mirada, quédate cerca de mí. मुझको बाहों में तुम घेरो, समझीना, señorita. Si alguien quiere ver la película máis adiante, puedo basar vos, podés atoparlo en cualquier sitio, porque, bueno, todos informáticos, entonces sabedes cómo. Pues eso, que despois, como podes ver que hai unha mistura que fusión forma parte
quero dicir, mistura dos códigos lingüísticos é unha cousa moi normal no contexto indio. Se podes analizar un pouco todo o que proxectamos agora en vídeo, tanto nos anuncios ou unha película de Bollywood, está continuamente aberto para os préstamos novos que están abrindo os camiños de unificar as linguas, continuamente escoitando as dúas linguas diferentes con moita alegría. Pois agora vou falar un pouco sobre a mapa da rexión que fala bengalí. Tanto Bangladesh, que ten o idioma nacional é bengalí, e tamén Bengala Occidental, que fala bengalí. E despois de isto, como se escribe? Bengalí escrito é así. Agora vou vos pedir a alguén que lle gustaría ler, en bengalí vou non ler eu, pero en galego se alguén gustaría ler comigo, así podemos facer un pouco escoitar como nos escoita cada lingua. Alguén interesado comigo ler? Pois adiante. Galiza somos nós, a xente máis a fala. Se buscas a Galiza, endides que atopar. Moi ben, gracias. Galicia, Manuel María. Galicia হলাম আমরা সবাই। এই জনমানস যারা এই ভাষায় কথা বলে। তুমি যদি গালিশিয়াকে খুঁজতে চাও, নিজের মধ্যেই তোমাকে তাকে খুঁজে নিতে হবে। Y a conclusión, entonces, non sei, como di Nelson Mandela, se que falas con alguén nun idioma que entende, iso entrará na súa cabeza. Se lle falas na súa lingua, entrará no corazón. Non sei ata que punto eu puden chegar falando en galego con vosco. Xa falamos máis adiante na parte de debate. Moitas grazas. Un pouco de estas cuestións, de como se ve o galego desde fora. Falou da realidade lingüística na India, pero seguro que moitos de vos tedes unha pregunta na cabeza. Que pinta un indio falando galego? Entón, eso empezando por aí, supono que unha curiosidade que tedes moitos, non? E despois, pois tamén, como he visto o galego desde fora, porque nos estamos moitas veces cheos de presuizos, non? Pensamos que na importancia ou na pouca importancia de saber a nosa propia lingua. Como has visto todo iso desde a túa óptica? Pois son varias preguntas no mesmo sitio, pero gustaríame saber que opinades vos antes de todo, que, eso sí, xa teño a pregunta por responder, pero que opinades vos con esa mesma pregunta? Non sei se me explico ben. O que quero dicir que a perspectiva de fora, bueno, antes de todo, falar galego e pintar indio non. Eu cuido que... A ver, un pouco de letranga podese usar, non? Pois iso, que... Facendo indio. Un indio facendo indio falando galego. Bueno, podría ser unha boa frase para empezar un discurso, supoño. Non, penso eu que falar galego é unha cousa, un positivismo para nós, para todos, porque eu son falante de 5 idiomas. Falante, bueno, ben dito que traballo, que teño cousas publicadas en 5 idiomas, un deles é galego. Tamén teño coñecemento de outras linguas que non teño cousas académicas feitas. Eu penso que unha lingua sempre, como sabemos todos, que unha lingua abre unha xanela máis, unha maneira de ver, para min académicamente foi unha maneira de ver a vosa cultura, a vosa lingua, os vosos comportamentos sobre o tema da lingua. Entonces, eso que foi maioritariamente o que eu investiguei na miña tese. Foi unha das razóns que eu empecé a aprender o galego, porque eu sempre pensei, como son estranxeiro, cando cheguei aquí a primeira vez, non sabía, bueno, eu acordome perfectamente o día que cando cheguei a Madrid, porque eu son, bueno, fun bolseiro de Ministro de Asuntos Exteriores de España. O primeiro día que cheguei aí para representar o meu currículum e todo, porque tiña que decir que xa estou presente aquí, vou investigar en Santiago de Compostela, pois a persona, a coordinadora me preguntou: e ti falas galego? E a única frase naquela que sabía era non falo galego. Eso foi a situación. Entón, a partir de aí, empecé, aprendín a lingua, porque me pareceu, como dixo Nelson Mandela, que é unha frase que realmente me gusta, que a lingua, para chegar ao corazón, é importante. Como por ser estranxeiro, se chego nunha comunidade e non coñezo a lingua, é como coñecerte a ti se coñecer o teu alma. É simple e ben claro. Entón, foi unha perspectiva mía desde exterior. E agora, se tedes outras preguntas relacionado ao que fago eu, pois, adiante, por favor.
Pues, que te atopaches, entón, quero dicir, como foi a acollida máis do resto da xente que te rodeaba cando aprendiches galego aquí? Moi boa. É que, sinceramente, eu estou moi agradecido a todos os galegos que realmente se aportaron moitísimo, tanto na minha investigación, na vida persoal, porque eu, como calquera outro falante de unha lingua nova, eu cometía e sigo cometendo varios erros, pero eu tento falalo, polo menos. É moito máis importante, supoño, porque un paso adiante, un neno, cando empeza a andar, non empeza a andar o primeiro día, empeza a andar pouco a pouco e logo xa pode correr, porque todos facemos o mesmo. Sinceramente, hoxe foi un día moi interesante porque estaba mirando porque con Luis Davila, que Davila fixo, non sei se biches ou non, que é un calendario para a Universidade de Vigo, para unha avaliación lingüística. Aí ten unha viñeta que é moi interesante, onde unha persoa di que non hablas gallego porque lo hablo fatal. Entonces, a persoa que está acompañando aí na mesa di que eso non o diste cando vas a aprender a Londres en inglés. Entendes? Sí, sí, claro. Entonces, eso foi a perspectiva que sen a axuda dos galegos, dos amigos, dos compañeiros, a toda a xente que falei sen prexuicios, esa xente se non me poderían axudar no momento, o mellor non sería capaz de facer unha investigación sobre galego. Simple, ben claro, entón, claro, estou moi agradecido para isto. máis preguntas, por favor. Se tamén se pode preguntar da India, non ten que ser solamente do galego. Se tendes curiosidades, aquí estou. Eu teño unha cuestión. Realmente, ademais, aproveitando como estudiosos da lingua e de todas as linguas e do uso en xeral, cal é a vosa perspectiva, que sempre sabes moitísimo máis que nós que podemos velo de pasada, sobre o contraste de querer conservar todas as linguas, perfectamente entendible, por conservar a cultura e todo, polo contrario, o que move, todo o contrario, por exemplo, o comercio, moitas ramas moi potentes que dominan hoxe no mundo, de querer cada vez máis universalizar, parece que tenemos todos o mesmo idioma, o mesmo estilo de vida, parece como que queren levar a un único estilo, un único idioma, unha única cultura. Realmente, vos como valorades ese contraste entre a xente que quere conservar todas as linguas, un pouco con esa posibilidade de mantelo, ou si... Sí, moitas grazas pola pregunta, porque é unha pregunta moi interesante e moi válida sobre todo. Especialmente convosco, porque sodes as persoas que están traballando no contexto de informática, porque sabemos cada día que a informática está converténdose máis en inglés que outra lingua, porque xa está. Entón, moitas veces a xente me pregunta que como inglés converteuse a lingua franca, que somos nós que nos convertimos unha lingua franca. Non estamos ao contrario de inglés. O inglés pode estar no seu lugar, pero tampouco pode quitar o lugar de outras linguas. Entonces, volver esa pregunta a comercialización da lingua está representando, na palabra está representando neoliberalismo, donde realmente a situación, contexto social nos ensina continuamente para que sirve unha lingua. Se pensades unha vez que mañana, a partir de mañana, tens que falar en bengalí, digo así, como vos atoparías? É o mesmo, é un proceso que de repente te atopas, tens que falar mañana bengalí, que non estás ben preparado para esa lingua. Pero o que quero dicir que non é todo de comercializar, que tamén unha parte moi importante é das parte da emoción, da nosa cultura que representa a lingua, non? Entonces, claro, esa perspectiva pode ser debatir pola túa banda propia, porque é máis porque unha lingua tamén, aparte de ser importante social, que temos no contexto galego, por exemplo, que falou un pouco Valentín antes, que o galego abre camiños, deixa moitos camiños para nós para adiante, porque nos aporta máis con outras linguas, tanto como Brasil, que hasta lingüísticamente podese dicir que o portugués brasileiro ten moito máis cercanía co galego que o portugués mesmo. Non digo eu, é unha cousa aprobada científicamente, porque os investigadores brasileiros dedicaron a facer isto.
supoño que vos tamén sabedes, mentras traballando en portugués, en galego, é moito máis fácil desa maneira. Non vai ser a mesma para unha persona que está traballando en francés ou español para vir aquí e empezar a traballar de novo co tema do portugués, que é moito máis fácil enlazamento co galego. Entonces, hai que aportar con as dúas cousas, porque a comercialización da lingua é unha invención, en principio, como se pode facer, porque por ser humanos somos un pouco vagos para aprender outras linguas. Se hai necesidade, a xente o fai, pero moitas veces hai que escapar esa necesidade, hai que mirar máis adiante, que tamén tanto a aportación económica, que é importante, non digo que non, pero tamén hai unha aportación máis cultural, porque senón esa diversidade cultural que tío poderías non facer, pero non o podes porque non tes a ferramenta. Entón hai que mirar polas dúas bandas, tanto no contexto social, que é necesario para ter un prestixio social alto do idioma minoritario, para que unha persona siga falando, e tamén, pola outra banda, que é as perspectivas máis personais. Porque eu coñezo xente, porque eu coñecí fai uns días un caso interesante, porque despois de acabar a miña tese sobre o asunto de transmisión interxeracional de aquí no contexto galego, tamén me interesaba un pouco no contexto de diáspora. Empecé a falar con uns argentinos, que é unha comunidade galega moi potente, e atopei en alguna xente que estaba entrevistando e tal, pero que me dixeron que algunos que nunca falaron en galego na súa vida empezaron cando morreu o seu avó, porque é o único falante do galego. Entón, hai unha ruptura na transmisión interxeracional, onde pai, fillo, bueno, o avó, pai, fillo, desa maneira, pero hai unha ruptura, pero logo retoma o tema e empeza agora a falante fluente do galego. Entón, que tamén ten o sus perspectivas. Espero que respondí a pregunta. Gracias. Alguna cousinha máis? A ver, preguntade vos, porque me parece que solamente somos dous. Que podes preguntar, non vou morder a ninguén, Supoño que na zona onde ti naciches a xente fala hindi, inglés, bengalí, a lingua. Como aprenden os nenos os tres idiomas? Cal é a lingua que se usa na escola, por exemplo? Máis de 3 idiomas, antes de todo, vouche dicir. Porque no contexto da India o concepto lingüístico europeo casi non funciona. Tanto o concepto da lingua minoritaria ou lingua materna, ou lingua nai, o que chamamos galegos. O que pasa que no contexto da India, depende de que contexto estás, por exemplo, en Bengala Occidental, é moi normal que un neno terá máis de 5 idiomas no seu contorno. Entonces, por exemplo, que no contexto de Bengala Occidental temos 91 idiomas no Estado, que recoñecido oficialmente para dar clases sería 4 ou 5, pero sí que a política lingüística para a educación son con 3 idiomas. O idioma estatal, que é bengalí, que un neno empeza con el bengalí, e despois tamén hai hindi, que é a lingua oficial do Estado, e inglés, que é a segunda lingua. E hindi ven como a terceira lingua, pero podes atopar con nenos outras linguas tamén. Entonces, como hai tantos idiomas, tamén hai linguas tribais, que son as linguas minorizadas. Por exemplo, a miña nai é profesora nunha escola un instituto, e lá moitas veces conta, porque hai nenos que veñen no centro que non saben falar ni escribir en bengalí. Entonces, eles teñen que axudar para que aprenden esa lingua. Ao mesmo momento, ainda esa perspectiva é moi nova para a India para conservar os idiomas. Que así hai outras linguas tamén, porque o xestionamento, o proceso é moi difícil. Moitas veces o que pasa, que realmente estou criticando, critiquei en varios artigos antigos, que a situación das linguas minorizadas na India, porque o goberno non apoia para que os nenos reciban o sistema, educación primaria e secundaria na súa lingua nai, ainda que están dicindo que estamos promovendo unha educación na lingua nai, pero ao final o que está aprendendo a lingua oficial do Estado. Entón, outras linguas minorizadas que están no mesmo contexto non se aprenden. Entón, o neno xa no sistema escolar vai perdendo o idioma. Mais?
unha pregunta, sempre que teño ocasión os hago, que como ves ti a obsesión que temos os galegos por aprender inglés e que dá a sensación de que botamos moitos anos esforzándonos para non conseguir grandes resultados. Se é unha nosa perspectiva, realmente sabemos máis do que pensamos que sabemos, ou simplemente estamos limitados, ou estamos perdendo a oportunidade de aprender outras linguas. Aprender unha lingua nunca é malo, simplemente. Eu nunca vou dicir que está malo, pero simplemente o contexto de utilizar inglés como, máis bien como unha parte que realmente... A ver, os galegos aprenden inglés, eso antes de todo hai que decidirlo, porque teño varias ocasións, pero sí que tamén unha perspectiva que inglés despois sería mellor, porque o contexto para unha perspectiva de ter os nenos que falen en inglés, esperar isto, porque non é o contorno, non é o contexto, o niño que fala maioritariamente o que ten no seu contexto, que sería o español ou o galego. Entonces, non se pode chamar como unha obsesión, pero sí que hai certo interese sobre o inglés, que é normal, como hai moitos países outros, pensando que o inglés vai aportar máis. A situación, o que xa se comentei antes, que o inglés como unha lingua neoliberal continuamente está utilizando ese discurso, a importancia. Non sei se responden a pregunta. Alguna preguntiña máis? Sí, adiante. Como valoráis os indios, as culturas de outros países? Con respeto, especialmente occidentais. Home, como non somos... Bueno, hai que entender un pouco a sociedade india. Que a sociedade india, como calquera outra sociedade, ten todos os factores, non? Que hai cousas que aceptan, outros que non. Entonces, dependendo tamén, porque India, hasta agora, sempre foi un país que sempre aceptou, porque se ves na historia de India os últimos 5.000 anos, porque esa diversidade non se construiu nun día, porque temos mirado, porque hai xente sempre veu a India e veu dunha maneira positiva, e justamente hoxe falei con Rafael, porque Rafael, o vosso profesor de aquí, estivo na India e quedou moi contento, e estaba contando a súa experiencia, que sempre veu un positivismo, e tamén se podes ver que tamén unha parte que é negativo, sinceramente, que unha pasa máis en outros contextos, porque tamén é un préstamo polo de 300 anos de imperialismo británico. Entonces, moitas veces, os estranxeiros vense unha perspectiva como un representante, porque, ainda que se fala español, a xente vai se dirixir en inglés, pensando que o único que existe, que a persoa que vai visitar é un inglés falante. Entonces, claro, hai unha perspectiva moi boa, tamén boa aceptación de parte dos indios para os estranxeiros. Pero tamén hai parte que hai, como en todos os outros sitios, que onde ti vas viaxar e sabes que tes que atopar xente pato, que de todo tipo. Entón, tes que acordar isto tamén. Pero en xeral sí que está bom. Gracias. Alguén máis? Vale, gracias por asistir. Nese sentido, gustaríame escribir os vosos nomes, que nos dá tempo todavía para facelo. Bueno, penso que primeiro podemos dar un aplauso